Estamos aquí con Alejandro máis co Alberto, que son dous dos integrantes de Los Árboles, cantante e batería. Seguimos en Belví, seguimos no Festival do Leite, están a piques de subir o escenario. Bueno, Alejandro, que sensacións aquí antes de subir? Que sensacións moi boas, ca cantidad de xente que se ve aí, pues as sensacións, imagínate, cojonudas. Bueno, Alberto, coñecémolo xa de ter tocado cos Bastards, por exemplo. Ahora estás con este proxecto, non? Sí. Que tal te tratan aquí Los Árboles? Muy bien, magníficamente, vamos. Muy bajos, muy bajos. Muy bien. Nada, como a todos os grupos, hai que facerlle algunhas preguntas sobre o leite, sobre as vacas, que son xa se poñen serios eles, a ver, que vai ser difícil. A primeira para ti, Alejandro. Que diferencia hai entre unha vaca rubia e unha vaca loura? A vaca loura é un insecto. Vale. A vaca rubia, vale. Boa. Esta é jodida, esta é complicada. É Johnny Supertoro un dos mellores sementais galegos de vaca frisoa? Madre mía, voy a decir que sí, pero... Pois sí que é. Veña, dúas máis que son vos. A ver, cantas veces se queima un xiro unha vaca ao día, como termo medio? Estou máis xugando completamente, pero vou a decir dúas. Pois moi ben, unha día e outra noite, son impresionantes. Para acabar unha moi difícil, que teño que fallar unha chunga para Alberto. Vouche dar tres opcións, Cal é o concello de Galiza que ten máis vacas de leite? Vouche dar tres opcións, Mesía, A Pastoriza ou Lalín? Non sei, Lalín. Pois acertaron tamén, son impresionantes. Pois se o fan tamén arriba como aquí, concertazo de Los Árboles seguro, quedades con eles. Te conté todo lo que sé, mejor así es que además es natural. No sé mentir, sonreiré hasta el final. Voy a tardar poco en terminar. Me quedaré con la razón, la tengas tú o la tenga yo. No me preguntes más qué me pasa. No tendré que contártelo. No me preguntes más qué me pasa. Yo la sé, ni tú la quieras saber. Es que además siempre fue así, siempre me guardé algo para mí. Sonreiré hasta el final. Voy a tardar poco en terminar. Me quedaré con la razón.